Que territorios herdou Carlos de Habsburgo que o converteron na cabeza do imperio máis grande visto en Europa? Cales foron os obxectivos que guiaron a acción do emperador? Que mudanzas aconteceron no Imperio Hispánico de Carlos V a Felipe II? A que problemas tivo que facer fronte Felipe II? A estas e outras preguntas imos tratar de dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde te quiseres. Historia Takeaway. Achegámonos a outro destes capítulos ineludibles dos libros de Historia de España. Despois dos Reis Católicos, dos que falamos lembras no episodio anterior, chegan os Austria, a dinastía dos Habsburgo, e con eles a monarquía hispánica convértese na principal potencia política do momento, no imperio europeo máis grande nunca visto. Configuración do Imperio Español no século XVI. Se buscas Carlos V no teu navegador, e podes facelo agora, da igual que ses en Google ou en DuckDuckGo se o que te preocupa é a túa privacidade, pois se o buscas, o que vai pasar é que che vai redirixir a Carlos I, cousas da xeolocalización, entendo. Porque sí, este Imperio Español do século XVI consolídase da man de Carlos I de España, máis ben de Castela ou de Aragón, etc., e Carlos V de Alemaña, é a mesma persoa. Carlos V, o emperador. Con Carlos iníciase a dinastía dos Austria en España. Fillo de Felipe de Suana, coñecido o primeiro como Fermoso e ela como Atola, neto por parte de pai do emperador Maximiliano de Austria e de María de Borgoña, e por parte da nai de Isabela e de Fernando, os reis católicos, Carlos vai dominar o panorama político da Europa da primeira metade do século XVI. Carlos vai reinar sobre un amplísimo, heteroxéneo e dispar conxunto de reinos e territorios. Mais deixemos que nos los presente el. Prestade atención que despois vai ir unha pregunta. Don Carlos, pola graza de Deus, rei de romanos, emperador semper Augusto. Dona Suana, súa nai, e o mesmo Don Carlos, pola mesma graza, reis de Castela, de León, de Aragón, das dúas Sicilias, de Xerusalén, de Navarra, de Granada, de Toledo, de Valencia, de Galiza, de Mallorcas, de Sevilla, de Sardeña, de Córdoba, de Córsega, de Murcia, de Saén, dos Algarves, de Alxecira, de Gibraltar, das Illas Canarias, das Indias Illas e terra firme do mar Océano, condes de Barcelona, señores de Vizcaya e de Molina, duques de Atena e de Neopatria, condes de Rosellón e de Sardeña, marqués de Oristán e de Gorciano, arquiduques de Austria, duques de Borgoña e de Bragante. Pragmática o edicto do emperador contra os comuneiros, dada en Worms en febreiro de 1521. E aquí vai a pregunta. Cantos reinos tiña Carlos? De cantos territorios se proclamaba rei, señor ou duque? Veña, lembraste? Vede que con el era máis doado preguntarlle e ti de quen ves sendo que de cantos reinos es rei. Pois falemos un pouco de quen viña sendo, que xa os mencionamos antes. O primeiro que nos pide a Ciuga para este tema é que falemos da súa herdanza, pois alá imos, simplificándoa ou agrupándoa. Entre 1515 e 1519, Carlos vai recibir unha grande herdanza territorial. O pai morrera en 1506 e a nai fora incapacitada e recluída nun mosteiro, aínda que nominalmente seguía a ser a reiña de Castela. Xa o escoitamos antes. É a morte de Fernando de Aragón en 1516 a que marca o inicio do seu reinado.
Da súa avó Sabela recibe o reino de Castela, incluindo as Indias, América, o reino de Navarra e algunhas prazas do norte de África. Do seu avó Fernando, a coroa de Aragón, Sardeña, o reino de Nápoles e Sicilia. Da súa avoa paterna, María de Borgoña, herda Borgoña e o Franco Condado. E finalmente de Maximiliano de Austria, seu avó paterno, herda territorios en Austria, sucedendo como emperador do Sacro Imperio Romano Germánico tras a súa morte, sendo elixido en 1519. Carlos, como vedes, dominaba uns territorios amplísimos. Na súa persoa, concrétase na práctica a unión dinástica, esa idea dos reis católicos da que falamos no episodio anterior. O mesmo rei para toda unha serie de reinos, que conservan a súa identidade e singularidade. Mirade se non é así, que tardou case 4 anos en que o recoñecesen rei de todos os seus reinos, tendo que se presentar en cada un deles e aceptar as súas leis e foros. No caso da Coroa de Aragón, por exemplo, tivo que xurar o seu cargo en Aragón, mais tamén nas Cortes en Cataluña e en Valencia, o que lle levou un pouquiño de tempo. Estudamos a Carlos de Habsburgo por ser o Carlos I de Castela e de Aragón. Mais o que sempre lle preocupou, ao que dedicou a maior parte da súa vida, o seu tempo, foi en ser emperador, Carlos V. Presentábase como cabeza da Universitas Cristiana e defensor fidei, títulos ligados á súa condición de emperador. Este foi o seu programa político: exercer de emperador, manter a hexemonía en Europa e defender a ortodoxia católica. Non o tivo fácil. Abdicaría en 1555, o que nos fala xa que non tivo todo o éxito que buscaba. Que podemos decir do seu reinado? O primeiro que podemos dicir é que o seu reinado estivo marcado pola imposición da súa hexemonía en Europa. Para isto derrotou repetidamente a Francia, o grande rival dentro da cristiandade. Mirade ata que punto era isto, que mentre Sabela e Fernando deralle ao papado o título de reis católicos, os de Francia presentábanse ante o mundo como reis cristianísimos. Nesa imposición do seu poder dentro do mundo católico, non tivo tampouco piedade do propio Papa, a quen derrotou e impuso o seu poder en Italia. Esta obsesión, entre comillas, polo imperio provocou que tivera que facer fronte a problemas internos, como foi a rebelión das comunidades en Castela entre os anos 1520 e 21, que se opuñan aos novos gastos aprobados polas Cortes para costear a elección de Carlos como emperador, e tamén rexeitaban o nomeamento de cargos estranxeiros por parte do rei. A busca das cidades castelás de se liberar do dominio señorial é outro dos motivos da rebelión, aspectos que tamén se repiten noutra rebelión coincidente na época, a das Hermanías, que tivo lugar en Valencia. O momento en que Carlos tentaba consolidar a figura de emperador, esta primeira metade do século XVI, coincide co xurdimento dos estados nacionais en Europa, e querendo presentarse como a defensor da ortodoxia católica, é o momento de Lutero e da aparición das igrexas protestantes, da súa auxe e difusión, e onde triunfarían nestes novos territorios que se opuñan ao poder do emperador. Con todo, dende o punto de vista militar, Carlos derrotará tamén os príncipes alemáns, unidos na chamada Liga de Esmalcalda e aliados de Francia. As victorias no campo de batalla, como a famosa Batalla de Mulber, non impediron un fracaso final da súa política, como quedou constatado no Acordo de Augsburgo de 1555. O emperador recoñecía definitivamente a ruptura relixiosa entre os diferentes territorios do imperio, baixo a premisa de respetar en cada un deles a relixión do seu rei. O protestantismo consolidábase e as diferentes igrexas medrarían nestes territorios. Outro dos aspectos onde se ve a figura do emperador como defensor da fe foron as guerras contra os turcos, que desde 1529 amenazaban con invadir Austria acampados ás portas de Viena. Aquí si que o emperador tivo éxito. Mas, como dixemos, en 1555 abdicou no seu fillo Filipe, retirándose a Yuste, na Extremadura castelá, onde morrería un ano despois. Filipe II.
A monarquía hispánica. Comezamos cunha apreciación ortográfica. Fi-li-pe, con 2 xis, como a Philip en inglés ou Philip en francés. De aí o nome de Filipinas, posto na honra deste rei, Filipe II. Aínda que o actual presidente da República de Filipinas, Rodrigo Duterte, estea pensando en mudalo para abandonar toda a reminiscencia do seu pasado colonial. Mais volvamos a Filipe II, rei dun grande imperio moito máis extenso que o do seu pai, máis do que perde os territorios en Austria e o título de emperador do Sacro Imperio Romano Xermánico, que pasan ao seu tío Fernando. Na monarquía hispánica de Filipe II, a preponderancia vai ser da coroa de Castela, onde residirá o rei, situado na corte en Madrid, ao contrario do seu pai, que prácticamente non pisara o reino ata que veu morrer a Yuste. Desde a corte, dirixía un imperio que medrara coa conquista do milanesado por parte do seu pai e fundamentalmente cos avances territoriais en América. Os obxectivos de Filipe foron moi semellantes aos de Carlos: manter a hexemonía política en Europa e defender a ortodoxia católica. Os problemas, como veremos, foron outros. Polo que respecta a Francia, volveu a derrotar militarmente. A respecto dos turcos, participou activamente na loita contra eles, encabezando a grande vitoria napal en Lepanto, 1571, onde Cervantes ficou manco, que puxo fin á expansión dos turcos en Europa. As 3 grandes empresas que tivo que facer fronte Filipe II foron a rebelión de Flandres, a incorporación de Portugal e, por último, a guerra contra Inglaterra. A rebelión de Flandres. Flandres era unha das 17 provincias dos Países Baixos, territorios que eran moi dispares entre eles. No caso de Flandres, vaise dar unha consunción da loita contra o autoritarismo do rei e da imposición dos criterios de Castela e a loita entre o protestantismo na súa vertente calvinista contra o catolicismo. O autoritarismo de Filipe II e a súa intolerancia relixiosa, que tivo a súa constatación na represión levada a cabo polo duque de Alba, non tivo éxito, e en 1579 as provincias do norte, chamadas Provincias Unidas ou Unión de Utrecht, baixo o liderado de Guillermo d'Orange, separábanse da coroa. Iniciábase así unha guerra dos 80 anos que remataría na Paz de Westfalia de 1648, recoñecéndose definitivamente a independencia destes territorios. Pola súa banda, as provincias do sur, de maioría católica, a Unión de Arras, permanecerían baixo a soberanía do rei Filipe. A incorporación de Portugal. Morto o rei de Portugal, don Sebastião, sen descendencia, Filipe II, como fillo dunha princesa portuguesa, reclamou o trono. Unindo o traballo diplomático e a fortaleza militar, en 1581 foi recoñecido polas Cortes de Portugal, que tiveron lugar en Tomar. Era o rei de Portugal. Con todo, tivo que aceptar manter as institucións propias deste reino. Non só consegue un dos grandes obxectivos dos reis católicos, o poder sobre toda a península, senón que a incorporación de Portugal e do Imperio Portugués cos territorios en América e no Índico converten verdadeiramente a monarquía hispánica no reino onde nunca se puña o sol. A guerra contra Inglaterra. Inglaterra fora un aliado da monarquía hispánica desde os reis católicos. Boa proba é que o propio Filipe estivera casado 4 anos coa reina de Inglaterra, María I, até a morte desta. Mais motivos relixiosos, o anglicanismo inglés, como políticos, entre os que destaca o apoio británico aos rebeldes nos Países Baixos, ou a execución da reina de Escocia, a católica María Estuardo, enfrontaron a Filipe coa nova raíña, Isabela I. Por outra banda, existía tamén un enfrontamento económico, que se materializaba nos constantes ataques promovidos pola coroa inglesa a través de piratas e corsarios contra as colonias americanas e a frota no Atlántico. O concepto é o concepto. A Grande Armada.
recibe o nome de Grande Armada a gran frota naval organizada por Felipe II en 1588 para invadir Gran Bretaña e destronar a raíña Isabela I. Foi o propio rei quen lle deu o nome Grande Felicísima Armada e supuxo a campaña militar máis grande da chamada Guerra Anglo-Española que enfrontou os dous reinos entre 1585 e 1604. A Grande Armada partiu do porto de Lisboa e, tras recalar na Coruña, arribou ao Canal da Mancha, onde debería atoparse embarcar os terzos de Flandres, para despois invadir Inglaterra. Os ataques ingleses e os temporais obrigaron as naves a dar volta rodeando as illas británicas. Nesa trayectoria, moitos dos barcos naufragaron. As cifras que podedes atopar son variadas, mais fálase que formarían parte dela entre 130 e 155 navíos, regresando únicamente 66, mentres que das máis de 25.000 persoas, entre militares e mariñeiros, que partiron, puideron únicamente salvarse unhas 10.000. Tras a derrota, os ingleses falaron dela a xeito de ridiculización como Armada Invencible. O ano seguinte, foron os propios ingleses quen organizarían outra armada semellante, a English Armada, que atacou a península, mais que tampouco tivo éxito. A paz sería asinada finalmente en 1604, un acordo favorable á coroa hispánica, manténdose o seu predominio naval no Atlántico. Nese 1589, cando os británicos envían a súa frota á Península Ibérica atacando Lisboa, Azores ou a Coruña, é cando acontece o episodio que fixo famosa a María Pita. O enfrontamento entre a monarquía hispánica e Inglaterra foi constante ata a morte de Felipe II. Os británicos, que aseguraran o apoio de franceses e holandeses co Tratado de Greenwich, o que puxo ao Imperio Hispánico á defensiva. Un imperio que tiña un custo. Manter a carreira imperial, a hexemonía política tivo un custo. O primeiro en vidas humanas, como sabimos, consecuencia das guerras e conflitos constantes en que se viron envoltos ambos os dous reis. Mas tamén houve un custo económico. Non se pode entender o Imperio Hispánico sen falarmos de América. O lema de Carlos V, que se mantén no actual escudo de España, plus ultra, máis alá, alén, fíxose palpable durante o seu reinado, coas sucesivas expedicións de conquista no interior de América e no Pacífico. Quilómetros cuadrados de terreo pasaron a formar parte da coroa de Castela, mais tamén unha insente cantidade de ouro e prata que axudaron a financiar as campañas militares dos monarcas. Mas non foi dabondo. O gasto foi tan considerable que tiveron que sufragalo a través de impostos, así como de empréstitos. A débeda chegou a ser tan grande que se produciron 3 bancarrotas da Facenda Real durante o reinado de Felipe II. A crise económica instalábase nos territorios da monarquía hispánica. As riquezas americanas eran desaproveitadas, unido ao desinterese por parte dos grupos privilexiados, nobreza e clero, que vivían das rendas das súas propiedades, renunciando a investir no comercio e na crecente actividade artesanal. A monarquía hispánica, hexemónica políticamente durante a centuria de 1500, encaraba un século XVII marcado polo atraso, a decadencia e a crise económica. Mais esta é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Isto é moito, podemes facer un resumo? Pois aquí che deixo un resumo, todo o tema en 5 puntos. Primeiro, con Carlos de Habsburgo, Carlos I ou Carlos V, iníciase a dinastía dos Austria en España. Entre 1515 e 1519 vai recibir unha grande herdanza territorial. Por parte da nai vai recibir o reino de Castela, incluindo as Indias, América, o reino de Navarra e algunhas prazas no norte de África, todo de Isabela I de Castela. E seu avó, Fernando o Católico, herda a coroa de Aragón, Sardeña, o reino de Nápoles e Sicilia. Pola parte paterna, herda da súa avoa María de Borgoña o Franco Condado de Borgoña. Do seu avó paterno, o emperador Maximiliano de Austria, recibe territorios en Austria, sucedendo como emperador do Sacro Imperio Xermánico ao ser elexido en 1519. Segundo, Carlos vai reinar sobre un amplísimo, heteroxéneo e dispar conxunto de reinos e territorios, cada un dos cales
vai conservar a súa singularidade e institucións. Na súa persoa realízase a unión dinástica que tanto buscaran os reis católicos. Terceiro, todos os seus esforzos converxeron en exercer de emperador, Carlos V. Presentábase como cabeza da Universitas Cristiana e defensor fidei, e o seu programa político consistiu en manter a hexemonía en Europa e defender a ortodoxia católica. Para isto tivo que vencer a Francia e o propio papado, enfrontarse aos príncipes alemáns que buscaban a autonomía dos seus territorios nun momento do nacemento dos Estado-nación en Europa e da auxe da expansión do protestantismo. Por último, Carlos V fixo fronte e freou a invasión dos turcos no leste de Europa. Cuarto, Carlos abdicou en 1555. Seu fillo Felipe II herdou todos os territorios do pai a Gaxos de Austria e o título imperial, que pasaron a man do seu tío Fernando. Rei dun grande imperio, moito máis extenso que o do seu pai, o centro del vai ser a Coroa de Castela, que é a que vai ter un maior peso e poder político. Felipe dirixirá o Imperio Hispánico dende a corte, que con el se fixa en Madrid. Quinto, os obxectivos políticos continuaron a ser manter a hexemonía política en Europa e defender a ortodoxia católica. Mais para isto, Felipe II tivo que facer fronte a unha serie de novos problemas e circunstancias. A rebelión de Flandres. Flandres, unha das 17 provincias dos Países Baixos, levantouse contra o autoritarismo do rei e contra a imposición da ortodoxia católica a través da Inquisición, nun territorio onde tivera moita expansión o protestantismo, en concreto o calvinismo. A mandura, a represión, non tivo éxito e en 1579 as provincias do norte, chamadas Provincias Unidas ou Unión de Utrecht, baixo o liderado de Guillermo d'Orange, separábanse da coroa. Mentres, as provincias do sur, de maioría católica, a Unión de Arras, permanecerían baixo a soberanía do rei Felipe. A incorporación de Portugal. Morto o rei portugués sen descendencia, Felipe II reclamou o trono. Unindo o traballo diplomático e a fortaleza militar, en 1581 foi recoñecido rei de Portugal polas Cortes Lusas, acentando manter as institucións propias deste reino. Así, conséguese por unha banda o control de toda a península e por outra a incorporación do Imperio Portugués con territorios en América e no Índico que converten verdadeiramente a monarquía hispánica no reino onde nunca se puño o sol. A guerra contra Inglaterra. Inglaterra, aliada da monarquía hispánica dende os reis católicos, convértese en inimiga de Filipe II. Neste enfrontamento temos motivos relixiosos, a expansión do anglicanismo en Inglaterra, como a políticos, entre os que destaco o apoio británico aos rebeldes nos Países Baixos ou a execución da Raña de Escocia católica María Estuardo, que enfrontaron a Felipe coa nova rabiña inglesa, Isabela I. Mais tamén motivacións económicas, constatables na acción de piratas e corsarios promovidos pola coroa inglesa contra as colonias americanas e a frota hispánica no Atlántico. En 1588, unha tentativa que resultou un fracaso absoluto de invadir navalmente Gran Bretaña para derrocar a raíña. Os enfrontamentos cos británicos serán constantes no resto do reinado, como é boa proba o ataque británico á península, que se dirixirá contra Lisboa, as Azores ou a Coruña. E até aquí o episodio de hoxe. Pode que ficara un pouco longo, mas non te preocupes, tes no blog, hacemoshistoria.gal, un resumo de todas as ideas fundamentais. Ademais, podes acceder a outros contidos que temos nas notas da entrada do blog, como as preguntas resoltas polo profesorado de Historia de Galiza de segundo bacharelato, onde poderás comprobar que se ben hai coincidencias no básico, cada quen ten o seu propio estilo. A ti tócache escoller. Unha aperta. Vémonos, escoitámonos.